que me leva a algún sitio. Este home a que hora se deitou? Bueno, este. Vale, voulle preguntar, e acabamos aquí a conexión, prometido que xa nos pasamos de tempo. Perdón un momentiño, que viña a falar con este home. Por que? Mira, que me dixeron aquí os teus amigos A ver, que que pasa? te foras para a cama en noite boa ás 7 da mañá. Como se eso de las 7 de la mañana? Fuches ás 7 da mañá para a cama? No. A que hora? No, de eso nada. A ver, cabaleiro, dixo, veña aquí. No, como mucho a las 12 ayer y cuarto. Este home dixo que ás 7. Baixaches onte as fichas das dos. Compañeiros, hai discrepancia. Non me fastidies. Hai discrepancia, a xente non quere asumir. Compañeiros, bicos. Piquiño Antonio, a verdade é que dá gusto como se xunta a xente en Panxón, en Nigrán, e non vamos insistir en a que hora se deitan. Cada un que se deite, pois cando queire, cando pode. A hora que lle pete o caso é pasalo ben durante toda a noite, creo que pasaron en grande, non? E que importantes son estes programas, Claro. Programas, neste caso, organizados pola Xunta de Galicia para que poidan pasar estas datas tan especiais persoas que se non terían que estar soas nas súas casas. Efectivamente. Que mira os que estaban aí aínda Claro, celebrando. un pouco sós estamos nós, porque en teoría Manel Loureiro viña hoxe a falarnos de tradicións de Nadal, moitas veces esquecidas, tradicións ben nosas, pero onde está Manel? Podemos decir alguén? Ui, Que fai aí, Manel? Que fai con está Machado, Manel armado. Loureiro? Ui. Vou coutar o ano. O que queiras, Manel? Como? Vou coutar o mal de ollo. Que fai? Vou Debe ser unha coutar versión nova do enfermidade. Resplandor. Pero ven acompañado, Manel Loureiro, pódenos... Ven para aquí e explícanos o que está pasando. Esta xente está ben. Pero vinde comigo, María Josefa, vinde comigo. Vou vos explicar de que vai isto. O que está ver. desfando é unha tradición típica do Nadal de Galicia. Esta tradición chámase coutar o ano. Que é coutar o ano? Pois é poñerlle couto ás cousas malas. Se facía, sobre todo, na zona de Becerreá. Na zona de Becerreá, pois tal e como estaba desvendo, pois nun lado da porta se poñía o coutador. Vinde comigo, María Josefa, que sodes as miñas axudantes hoxe, unha cada o meu carón, Bueno, María unha por aquí. Josefa estaban a rir, Por pero aquí ben. unha. Poñevos, esta aquí me quedo en medio, ti ponte aquí, nesta esquiniña ao lado de Marcial Mouzo, que non fai mal ningún. Explícanos, coutar o ano. Coutar o ano, así o que estábamos facendo pois era eso, había que poñerlle couto ás cousas malas. E como se facía? Pois esta especie de responso na machado. Cun machado, coa parte plana do machado para non deixar as paredes feitas un Cristo. mellor. Marcial, a ver, que unha cousa é celebrar o Nadal e outra cousa é botar abaixo unha casa. A cuestión era que o responso o tiñan que facer os que estaban na casa, incluindo os cativos, e moitas veces, bueno, pois estes responsos cativos non o tomaban moi en serio e había que empezar unha e outra vez. Pero o que tiña como obxectivo era precisamente alonxar na noite de noite boa todo o malo que podía vir ao longo do ano. Poñerlle couto, de aí ven o de coutar o ano. Vale? Esa é unha das tradicións de Nadal, das moitas tradicións. O noso equipo de investigación do Quen Anda Aí estivo furando, estivo buscando ben a fondo para topar historias, tradicións, algunhas que xa non existen como do coutado que desapareceu e outras que aínda existen. Pois, por exemplo, estamos aquí nunha mesa, non? Sí. Isto a típica mesa de Noiteboa que podería estar en calquera casa. Pois xa estamos cos postres, Marcial xa estaría cabeceando un pouquiño aí na... Debe ser de noite bella porque temos uvas. Si temos uvas... 12 uvas. Foi o detalliño. Por certo, o onde foi ven o a detalliño. tradición das 12 uvas? a tradición das 12 uvas, Marcial. Aquí hai moita historia. Hai unha lenda que di que isto ven do 1909, non? Que os produtores de uvas que tiñan como unha especie de sobreproducción e que entón nunha maniobra de marketing maravilloso que decidiron foi convencer a todo o mundo que tomasen as 12 uvas, unha uva por cada mes, coincidindo coas 12 badaladas de fin de ano, para traer a sorte e liberar o mal de ollo. Esa é a tradición que escoitei eu. Efectivamente, esa historia extendida, pero claro, hai algo que falla porque resulta que xa no 1882, é dicir, 20 e pico anos antes, tamén existía esta tradición e entón, evidentemente, non pode ser. Isto xurde dunha historia moito máis curiosa. Xurde como unha burla. Resulta que en Madrid, nos anos 1870, a xente das clases altas adoitaba celebrar ceas no Nadal onde se consumía champán francés imitando moito a moda de Francia e tamén uvas. Que pasa? Que cando se empezan a popularizar estas festas a francesa, resulta que o Concello de Madrid, a máis, proíbe as celebracións tradicionais do Nadal nas rúas que era que as facían as xentes habitualmente. Entón, como unha especie de burla, a xente popular empezou a comer uvas, que era unha fruta barata e abundante, né? Estás ben?
Sí. Hai que deixar de fumar, Hai que deixar de fumar. Hai que deixar o tabaco. Era unha fruta barata e abundante e empezaron a tomalas na Porta do Sol. Este costume se foi estendendo por toda España e hoxe por eso tomamos as 12 uvas coas 12 badaladas. Pode ser calquera das dúas verdade ou mentira, e debos a saber. En todo caso, o que si é certo é que xa unha tradición establecida. Bueno, sabedes que os cativos aínda non toman uvas, moitos toman pois os gusanitos e... Pero iso non vale o mesmo. Eu penso que se seguimos a tradición temos que seguila, Home, pero porque eso claro, non é o mesmo tomar uns gusanitos, unhas pasas, que tomar as 12 uvas. Home, Non sei, Raquel. por aquí comedes as 12, sodes que Sí, de comer claro. as 12, sí. Van todas xuntas, pero van. Non, xuntas non pode ser, ten que ser para... Marcial, ti fas trampa. Sí, a ver, traede por aí ese micro. Non, pero cando te ves apretado ao Manel, final, A ver, temos aquí que un non micro. escoitamos. Eu tomo unha de cada vez. Cando, conforme vai dando a campanada, vou tomando unha. Tomo sempre todos os anos igual. Josefa, e usted toma todas as uvas? Eu tomo as todas. Que pasa? Que o mellor ás veces, se me equivoco, é como 4 ou 5 xuntas. Ah, bueno. Caramba, Porque ainda te lle pon sobra o nervioso. tempo. E poñme con a boca aberta. E aquí, Moito ollo. a cousa é que cando rematas as uvas, podes pedir un desexo, non? Efectivamente. Aí podes pedir. Pódese pedir un desexo. Pero, fixadevos ben, ademais do tema das uvas, é que as uvas que é unha tradición pois como moi universal en toda España, pero hai tradicións máis galegas. Unha ten que ver coa mesa de Noiteboa, non de fin de ano. Si, porque antes comíamos no chan, queres decir? Non, Juan, a ver, pensa ben un pouco. O que quero Venga, decir, vamos pensar. Esa sí que a oín. esa que oiches, a de comer no chan. No, Ah. que non se pode recoller. Que non, efectivamente, Marcial. Non me digas. Vale. Tipo aplicado. Non. Ves, mira o que me di María. A ver, Poño poñe o yo micro. Espera, a ver. A mesa ten que quedar chea toda a noite así, porque dice que veñen as almas a cenar ali. Non me digas, eu recollo todo. No. É que a min dame como rabia que quede todo polo medio. Isto non sabía eu, No, deixa as mesas todas de cospas, con todo, uvas pasas. Iso é o que día a tradición, efectivamente, pensando nas almas. E logo hai outra historia que a mí me contaron máis unha vez, que me custou moito traballo creelo, e sigo con moito traballo para creer eso. Pero aseguran que o pan que se come na cea de Noiteboa que dura todo o ano. Que non se pon duro. Que non se pon duro. Alguén o comprobou? Eu de San Blas tamén, Alguén o aquí no comprobou? público Pero din que comprobáchelo. Sí, o de San Blas tiño seu de non sei cantos anos. Como de anos? Si, o de San Blas está exactamente igual. Unhas boliñas que sempre collo, está igual todo. Xa ten máis de 10 anos. E que explicación pode haber para iso? Ai, Iso non Marcial, sei. esa é a maxia do Nadal e a maxia destas festas. Tamén é certo que non se pode recoller a mesa e tamén é certo que din que na noite de Noiteboa non se pode barrer a cociña. Raquel Pero eu Atanes. todo mal, entón. Eu non sei como sobrevivir. Claro. Non me digas. Non se pode barrer a cociña. E sabes por Onde qué? estabas, Manel, cando eu estaba facendo todo mal? Porque A mí non estabas prestando atención, Raquel. Non podes barrer a cociña porque se supón que se barres a cociña o que estás deixando que todas as malas influencias, todas as malas cousas, todos os meigallos entren na tua casa. Nin recollas a mesa Noiteboa, nin barras a cociña. Eu, para non liarme, xo fago todo o ano. Tes aquí unha agasallo, Oh, Manel. ai, claro. Eso deixamos arreglo antes. Agora sí que sí, Agora Chegou sí, un mira que ven. momento, que aparte está moi ben traído co que nos estás contando. Ben envolvidiño, Sí, A ver, claro. Que emoción, que O seu intriga, que brazo, será? todo. Que... Non me copies. Che, cousa miña. Pois, amigo, Que? pois xa sei que isto ofrecéchesme unhas hostias. Non. Sí. Hai tempo, sí. Precisamente o que facía referencia antes Marcial, non? Ese pan ácimo. É o pan, é pan ácimo. Isto é pan ácimo, é o pan, son as obleas coas que se fan as hostias, non é? A ver, que a xente tamén pode entender mal. Pero por que ven o pan ácimo aquí a colación? Porque hai outra tradición galega do Nadal que ten que ver con este pan ácimo, que ten que ver coa historia do xudeo errante, vale? Con isto nos temos que ir moito máis atrás no tempo. Temos que irnos ao momento do Calvario de Cristo. Está camiño da crucifixión levando a súa cruz ás costas. Di a lenda, di a tradición, que nun determinado momento esgotado decide parar diante do posto dun carpinteiro, un xudeu zapateiro. E este zapateiro non só non lle deixa, senón que se ri del e amenaza con facerlle dano coas súas ferramentas. Aí empeza a maldición do xudeo errante. Este home, do ano 33, Sí, coincide. pois segundo a tradición, segue vivo
hoxe en día. E o xudeu errante ten unha vida eterna e ten que camiñar sen parar, non pode dormir, ten que dormir de pé, só pode comer Pero que vida é esa? Unha vida de condeada, penitencia. é unha vida de penitencia. Claro. A ver se o coñecedes, porque se din en Galicia que hai 2 avestamentos do xudeu errante, un en Pantón e outro en Santiago de Compostela. Tío Viches? No. Describo xo. Que medo, Igual o non din e non me sei quen é, metades claro. medo, Pelo longo, bello, mal vestido, con aspecto desastrado, podería ser Santizaera, non é Santizaera, pero ten o pelo vermello, sempre, cando coinciden estas datas, sempre está botando pestes do Nadal. É unha persoa que non pode ver o Nadal diante. É unha cousa moi importante, tenlle medo ás campás. Anda. Pois aí o tedes. Se algunha vez encontrades, ou algunha vez algún de vostedes, encontra alguén que encaixe con esta definición, que saiba que é moi probable que este en presencia dunha figura mítica, dunha figura histórica que é o xudeu errante, alguén que leva 2000 anos purgando unha pena de rirse de quen non debía nun momento menos indicado. Ai, pois eu agardo Pois a ver se nos atopalo, visita outra vez por Santiago. A mí me gustaría falar con él. Igual que sempre nos gusta falar con Manel Loureiro, que sempre nos trae historias ben Pero que curiosas. Deus no lo aparte da nosa mesa, A quen? Que é o típico cuñado. Ti imaginas unha cea de noite boa ou de fin de ano con Manel con estes discursos? Pero que dis, Marcial, todo o contrario. Eu son o que leva a paz na mesa porque teño tema de conversación. Iso é verdad. Iso é verdad. Bueno, pois con estas tradicións rematamos Haxa hoxe paz, aquí pero o que anda aí. marchamos. Vamos a dar un poquinho de agua a nosa compañeira que está pasando mal agora. Moitísimas grazas. Agora os nervios, Claro que sí. nervios. Dalle un aplauso a vosas veciñas. Nos marchamos. Vémonos mañá en directo no que anda aí. Quedan agora a voltas co prato. Chao, chao. E depois agosto. Niños. Respondieron de adentro con voz alborotada.